xente con máis cara de un piano, que case diferente raseio a hora de retirar expresións do, do diario de sesións, procedo á pregunta. É unha metáfora, señor presidente. A urbanización do parque ofimático condensa de xeito paradigmático un modelo urbanístico presidido pola súa insostibilidade, con sucesivos cambiazos de ordenación carentes de interese público, tendentes a beneficiar a determinados promotores, as súas ilegalidades con sentencias judiciais pendentes de execución, a súa litixiosidade e ao cabo un grave impacto social para un colectivo de persoas afectadas. Unha urbanización, un sistema de xestión que converte en promotores forzosos, cun elevado custo de repercusión a residentes que non tiñan vontade de tal, conducidos ao fatal, fatal destino de ver demolidas as súas propias vivendas e residencias no seu espacio vital a cambio, cun elevado custo económico, dunhas parcelas de resultado destinadas a estériles solares na actual conxuntura económica, nunha cidade onde hai 20.000 vivendas baleiras e onde non hai outra política de vivenda que a de favorecer a promoción privada. Os despexos solicitados polo Concello da Coruña neste sector non son senón o resultado dunha política de solo e da vivenda carente de interese público, inxusta e que beneficia o negocio de determinados actores. No canto de proceder a unha reordenación e reaxuste do sector, o Concello da Coruña, en beneficio do interese público das demandas da cidadanía, decide promover e aprobar sendas modificacións do plan parcial que benefician a determinados promotores, entre eles a Xunta de Galicia, se cadra para vender despois parcelas a grandes superficies, para aumentar o seu valor. Modifícase incluso para rebaixar a porcentaxe de reserva para a vivenda protegida, até un 8%. Pero, en cambio, non se modifica para evitar que se bote a rúa as persoas, as familias, que se demolan as casas, como, por exemplo, Álvaro e Isabel, veciños de Esviña, desaloxados pola forza con 14 furgóns policiales hai 2 meses, que tiveron que ver como se derrubaba a vivenda onde viviron toda a vida e onde naceron. Pola forza, desaloxados nunha cidade que, repito, ten 20.000 vivendas baleiras. A Xunta, señora conselleira, non pode manterse a marxe. Non só polo feito de que é o maior propietario do sector, con algo máis do 50%, senón porque, feito de que foi a propia Xunta, a través de Xestur, a promotora do sector, tanto na súa planificación como na súa xestión. Son razóns de interese público as que motivan a necesidade de proceder a unha modificación puntual do planeamento para garantir que non se desaloxen máis vivendas, que non se demolan máis vivendas, que non se bote agua a máis xente sobre a que pende esta ameaza. O que nos pedimos e lle preguntamos se vai a realizar é algo que é posible, hai solución para desenvolver o parque ofimático sin ter que botar a xente á rúa. Hai alternativas técnicamente viables. Xa se modificou este plan parcial para beneficiar a determinados promotores. Ten a Xunta pensado instar o Concello da Coruña de buscar unha solución para que estas persoas poidan vivir, poidan seguir vivindo nas súas vivendas habituais, señora conselleira?